O deputado de Medio Ambiente, Carlos López, acompañou esta fin de semana ao Congreso Galego Rexional que organizou a Asociación de Viúvas Xulia Minguillón de Lugo polo seu 50 aniversario e dirixido por Aurora Carro. A xornada, que reuniu a preto de 200 mulleres, comezou cunha misa na Catedral e continuou no edificio multiusos da Xunta de Galicia, co acto oficial ao que asistiron representantes de colectivos de Baiona, As Pontes ou Ferrol e diversas autoridades. O Congreso serviu para pôr en valor unha vez máis o traballo dun colectivo que, en opinión dos asistentes, tense convertido nun referente do asociacionismo femenino e do envellecemento activo, ofrecendo ademais unha guía e un acompañamento moi valioso para mulleres que pasan pola perda das súas parellas de vida. A institución provincial realizou unha achega económica de 5.000 euros para a celebración deste evento.